Estar de festa xa non é como antes. Ir de marcha pola noite xa non se leva. Agora o que está de moda é saír pola tarde. Algo ao que se opoñen os veciños do Orzán. O fenómeno do tardeo. A análise hoxe no termómetro. Pois efectivamente 1:05 da tarde, porque o fenómeno do tardeo pois non só afecta a Coruña e Orzán, vímolo en Santiago, esta Noitebella, en Vigo, en moitas cidades, pois estás a extrapolar esta moda de sair dos locais e facer a festa na rúa, cos conseguintes problemas de convivencia que denuncian, pois aí o víamos, Diego, por exemplo, na zona de Orzán, non? Efectivamente, compañeiros, dende fai xa un tempo varios veciños do centro da Coruña están a ter problemas por mor do ruido nas rúas máis céntricas, por mor nun primeiro momento do ocio nocturno da festa e agora tamén polo ambiente que hai polas tardes. De feito, estamos aquí con José Luis, que é o presidente da Asociación de Veciños de aquí de Orzán. Que tal? Moi bons días. Hola, moi buenos días. José Luis, a ver, explícanos un pouco, cal é o problema que estades a ter por aquí? El problema es que se está permitiendo que la gente saque la bebida a la calle. La mayor parte de los locales por aquí son locales muy pequeños, entonces están ya montados de por sí para sacar la bebida a la calle y beber fuera. Esto parece que no es un crimen, pero cuando te juntas en una plaza como esta, 200 personas con la bebida, pues a las 2 de la madrugada aquí hay un ruido que retumba. Y de hecho hay un sonómetro del propio ayuntamiento instalado en esta plaza que indica que aquí a las 2 de la madrugada hay 80 decibelios, cuando la ley dice que no puede pasar de los 45. O sea, hay como 4 veces el nivel de ruido que podía haber. Y nosotros lo que le estamos reclamando al ayuntamiento es que haga cumplir la normativa, que se prohíba sacar la bebida a la calle y además que las terrazas tienen que cerrar a las 11 de la noche. En esta plaza tan pequeña, que es la Plaza José Seller de Coruña, hay igual 220 personas a las 2 de la madrugada y eso no puede ser, porque la gente aquí en los alrededores quiere dormir, tiene derecho a dormir. Y lo que nosotros exigimos es que se cumplan las ordenanzas. De feito, que comentabas agora que nesta praza na que nos atopamos hai ata 5 establecementos, non? 5 establecimientos y todos de ellos sacan las mesas y las sillas a la calle. Entonces, no es que la gente se porte mal, no estamos hablando de vandalismo, no estamos hablando de macarras, estamos hablando de gente normal que le gusta estar en la terraza. A mí también me gusta la terraza. El problema no son las terrazas, el problema son los horarios. Entonces, una terraza está bien hasta la hora en que la gente ya quiere dormir. Y a partir de ahí hay que recoger las terrazas, respetar a los vecinos y dejar dormir, que es lo que no está pasando en todo este entorno. Hay varias calles y varias plazas que están así. Yo entiendo que se está bien de noche, pero lo que no puedes es molestar. La prioridad es el derecho al descanso nocturno. Podrías facer, José Luis, unha pequena estimación de cantos veciños pode haber afectados por estes ruidos? A ver, si cogemos el barrio al que nosotros de nuestra asociación pertenece, que es el barrio de Orzán Pescadería, pues puede haber 2.000, 3.000 personas que están afectadas por el ruido del ocio nocturno, simplemente por el hecho de que se deja sacar la bebida a la calle a partir de un horario que no corresponde. E de feito, xa houbo ata varios establecementos que se viron nos últimos anos obrigados a pechar precisamente polas vosas reclamacións, non? Sí, pero en este caso es ruido que se hace dentro del local y que molesta a los vecinos de ese edificio. Eso sí se está controlando. Ahí sí que está trabajando bien el ayuntamiento, porque son locales que no están insonorizados y molestan a los vecinos del edificio. Aquí estamos hablando de otra cosa. Aquí estamos hablando de la calle, el ruido que se genera en la calle, que es un espacio donde no se puede permitir el ruido a partir de las 10 de la noche. Pois moitísimas grazas por atendernos, José Luis. A verdade é que unha explicación moi completa do problema que está a haber nestas rúas do centro da Coruña. Compañeiros, pois pouco máis que engadir o que dixo José Luis. Aquí tendes unha explicación en primeira persoa deste problema. Pois grazas, Diego. Queda claro, ademais con esa testemunha, que o tardeo pois é unha tendencia en alza, pero que ao mesmo tempo, Bernardo, hai unha normativa sobre horarios, sobre decibelios,
que deberíase cumplir na Coruña en todas partes, non? Sí, no caso da cidade de Herculina hai unha ordenanza municipal, pero que coincide prácticamente en todos os concellos galegos contra a contaminación acústica. Unha ordenanza municipal que proíbe expresamente berrar ou vociferar, estoupar petardos en autorización ou empregar reproductores de voz, amplificadores ou altofalantes sen autorización municipal. Agora ben, cal é o horario de peche dos establecementos? Falamos en xeral. Nesta táboa podemos ver que efectivamente os pubs poden estar abertos ata as 4 da mañá, as salas de concertos ata as 4:30 ou as salas de festas e discotecas ata as 6 da mañá. Imos agora co límite de decibelios, de acordo? Por certo, sobre estes horarios pode haber unha ampliación de media hora, pois venres, festivos, fins de semana, vésperas de festivos, e ata de 2 horas pode haber unha ampliación en festas sinaladas, Semana Santa, Entroido, Nadal ou festas e verbenas populares, de acordo? É un horario que se pode flexibilizar nalgúnas excepcións. Imos agora así co límite de decibelios. Imos ter en conta un concepto, a inmisión, vale? Falamos de áreas residenciais. Que é a inmisión? O que chega de dentro dos establecementos. Pois hai un límite. Ese ruido, nas áreas residenciais, non pode superar os 55 decibelios polo día, o que equivalería a unha conversa entre dúas persoas, e os 45 decibelios durante a noite, de acordo? Agora ben, os recintos, falando xa de insonorización, catalóganse en 4 grupos os establecementos. No grupo 1, restaurantes, bares ou cafeterías. Falamos de niveis sonoros internos, é dicir, dos decibelios dentro do local. Ata 75 decibelios como máximo, de acordo? No grupo 2, os pubs, ata 80 decibelios. No grupo 3, karaokes, tablaos ou cafés teatro, ata 90. E no grupo 4, as salas de festas e discotecas ata 95 decibelios como máximo. Así que o perreo no tardeo está moi ben, pero hai unhas normas que hai que cumprir. Sen dúbida, Bernardo. Eu o que lle quero preguntar a Xosé Antón é, agora mesmo estamos ante unha tendencia nova a alza? Agora mesmo a actual normativa ten ferramentas para tallar, digamos, estes problemas veciñais ou hai que adaptala a esta nova moda? Non, vamos a ver, eu penso que levamos con isto pois cando menos 20 e pico anos, é dicir, con mesmo problema. E hai parte do problema que se solucionou. Bueno, eu as imaxes, perdona, as imaxes estas desta noite bella en Santiago a Coruña, eu non as tiña visto. Na miña época salíase pola noite, non sei. O tardeo é outra cousa, pero aí, por exemplo, o que estaba falando o presidente da Asociación de Veciños era do ocio nocturno, é dicir, estaba falando dun tema que xa tiñan solucionado, que estaba explicando moi ben antes Bernardo, de que os decibelios, os locales, a maioría dos locales xa están insonorizados. Entón, o problema xa non está nos locais de ocio. Está na rúa, está claro. na rúa. Entonces, na rúa é moi complicado. É dicir, por exemplo, eu que vivo na zona bella, en Entremuros, imaginarvos unha rúa pequena, os cascos históricos, E entonces, a pregunta é, queremos que a xente... Hai un conflito de intereses entre o dereito ao ocio e o dereito ao descanso. Entonces, queremos que a xente siga vivindo en determinadas zonas. Si queremos que a xente siga vivindo en determinadas zonas, teremos que controlar non os locais, porque nadie quere que desaparezcan os locais. O que queren é que na rúa se controle a xente, os excesos... Claro, pero iso como se fai? Máis presenza policial? Seguramente, claro, Pois mira, eu que traballei de portero de discoteca 11 anos, nós tiñamos unha máxima que era prohibir sacar a bebida á rúa. Efectivamente, sí. Nin vaso de plástico, nin vaso de metacrilato, o sea, era igual. A xente dicía, no, que me llevo, dame un de plástico que o levo. No, porque temos un local polo que pagamos un alugueiro, temos un DJ que está poñendo música, fai o favor, quedas dentro, e se queres marchar, deixa a copa, e vai a outro sitio e tomas outra. Porque se deixas ir a xente coas cousas na man, coas copas e as bebidas, ao final fan a festa ali, a carón da porta, e sempre será moito peor eso que estar dentro do local. Claro, pero por que se empezou a relaxar a cousa, Pepo? Non sei, nós non tiñamos ninguna... Hai moitísima xente que sae porque ten que fumar. Claro. Bueno, igual pola pandemia tamén, que estamos un pouco máis aprensivos, buscamos espazos abertos. Seguro, pero ademais eu francamente creo que a lei do tabaco está aí presente, sigue estando presente. A xente pensa que é un problema, a xente pensa que
que é un problema que está resolto, pero se pasa o problema fora. É dicir, a xente que está fora está fumando. Ademais, levas 2 copas en riba, ti pensas que estás falando un tono normal, sí, pero non, estás berreando. Pero ademais sí que é verdad que cambiou moito, porque estamos falando de que a xente agora empeza con un brunch pola mañá, sigue co vermú, mete o viño e á tarde con 2 gin tonic xa non sabe nin o que fai. Chega a casa calentito. Pero é verdad que as calles estreitas... Retumba aí, exactamente, claro. o resón, porque o que molesta... En Ordenes había moitísima movida e decía non é o que molesta a xente que vivía arriba, non nos molesta a xente no pub, molesta a xente de fora, co barullo que crea, ese rezumbe, non dorme. Entón, tens que unirte á festa, non che queda outra. Esa é a contradicción do ser humano. Queremos a festa e queremos ao mesmo tempo outro, a calma e a tranquilidade. Claro, a ver, pero... a xente que está a vivir en Vigo, que está a vivir na zona de Rosalía de Castro, etcétera, en toda esa zona onde hai, pero ao mesmo tempo non podemos negar que ese lucerío espectacular pois é unha fonte de ingreso que fai mover tamén esa economía. Pois non sei se Se queremos un Santiago totalmente parado, pois o mellor non atraemos o turismo Claro, pero hai que buscar necesario. ese equilibrio, non, do que falabas o Santón, porque